Sentiche cunha vez que a vida é un caos, que vives demasiado, que non paras de correr, non sabes hacia onde, non podes parar, porque un minuto só has empezar a recordar. E agora que me estás, preguntas xa sobran. Non mires hacia atrás, non busques respostas, que non atoparás. Pois benvidos a todos e a todas a este recital que pecha o quinto encontro de escritores e escritoras novos da Elga. Como vedes, abandónanos a tecnoloxía, pero a palabra nunca nos abandona. Por lo tanto, tiraremos da palabra, que ao fin e ao cabo é o que sabemos facer e o que queremos. Antes de nada, antes de dar comezo a este recital, quixéramos, xa fixemos pola mañá, pero gustaríanos suliñalo e recalcalo, darlle as gracias á Consellería de Cultura do Concello da Coruña, xa que para nós foi imprescindible a hora de levar a cabo este encontro, tanto pola mañá, a hora de prestarnos, de achegarnos ese espazo maravilloso desta cidade que é o Quiosco Afonso, como neste momento para este recital de peche, o Palesco, ademais dentro dun marco que é o marco do Outonarte, que é un marco que presta especial atención aos creadores de diferentes disciplinas, case sempre novos, bastante novos. Entón, polo tanto, este recital, digamos que queda perfectamente enmarcado dentro do Outonarte. Comezamos entón este peche presentando as persoas que van a chegarse por aquí a recitar. Eles van ser Arsenia Iglesias Pazos, Dores Tembrás, Gonzalo Hermo, Susana Sánchez Arins e David Rodríguez, que está nun atasco, pero vai dar chegado. Eles son poetas, son escritores, son escritoras que teñen en común, ademais do gusto pola poesía, que veredes que é indudable que o teñen, pois ademais do gusto pola poesía, teñen en común que como autores pois foron descubertos recentemente e que na actualidade pois teñen pois un libro prácticamente de libros, de poemas individual publicado. Incluso algún deles non teñen libros, pero sí que nos agasallan con pequenas pílulas, non? Que van mostrando en algunha revista, en algún xornal. Comezamos entón con Gonzalo Hermo. Estou segura, case todos estamos seguros de que non va a faltar moito para que Gonzalo Hermo por fin nos agasalle co seu primeiro poemario individual, non a tardar moito, pero mentras tanto, como vos comentaba antes, pois temos que conformarnos con coñecer a súa escrita e lela en pequeniños traballos, non? Como é a Escola do Resentimento, que foi publicada pola Revista das Letras do Galicia Hoxe no 2008 e que dende logo non deixou indiferente a case ninguén. El nace na Coruña no 87 e foi ademais un dos gañadores no certame literario do Concello de Ames no 2010. Deixo vos coa palabra de Gonzalo Hermo. E as dedas pulsan a rede no deserto de Acra. Alí arranco a toga e visto o velocino de coiote, pois a dama escura pinta as pestanas de barro no deserto de Acra e perde a árbore a follaxe polo cruce das raíces. É ali onde nego a posibilidade do sur, os rastros de liques e musgo na boca do profeta, a escritura semita. Por iso levarei a dor originaria do meu pobo até Acra, para borrar a memoria do boiro mentres cae a coroa e que o deserto nos grafe. Ninguén capaz de seguir o rastro da tua febre ao Camposanto. A listaxe de mortos nas corgas e o dandi que nin foi rebumbian con chambra negra de viúva de vivo no templo que te acolle. Ali alguén escribe versos diante do teu corpo aínda quente. Alguén escribe un epitafio, Not being perfect hearts, na lingua de acollida. Mentres aqueles que fomos nacidos por volta dos 80, ollamos absortos arder a República no ecrán. O tempo que os teus brazos viran malvas, se chentullen os osos e azulexas. O atrezo dun teatro real. Mirar como estoura a pantalla diante de nós e ti sin moverte. Ti, que pisara o escenario 300 anos antes coa certeza de que algunha perfección era posible. Oxe non, nada daquilo permanece, nada daquilo.
De alguna maneira, todo se veu abaixo sen decatarnos, sen sermos quen de percibir en que instante preciso nos deron o golpe de graza. Ano 29 da era Matrix, sempre despois. Benvidos ao momento en que a victoria é concebida como se toma un opiáceo, sen calma, con degoro, pola vea. Non quixemos entrar. Preferimos, no entanto, meternos os dedos na boca até dar coa ferida, e ficamos ali, avergoñados, cos ollos tristóns, e un rego de cuspe a esvarar pola pel do pescozo. Na palabra aborixe, no desexo de nacer, pois obviamente só me recoñezo no vicio deste tadrio e festión na liñaxe do servo. Cadillac, bla bla. Outras palabras para acabar vomitando o pulmón nun coche pola pista que conduce aí, á vila das casas baratas. Calquera cousa de objeto rubé. Isto, unha epifanía. Romper a cara contra o vento do Atlántico Norte. Literalmente romper a cara contra o ar. Unha especie de imaxe Bitnik na Galiza do 53. Unha imposibilidade que se cumpre. Ginsberg, Kerouac, Casadi. Poderíamos dicir que aquí comeza a miña vida na estrada, Land on the Road. En tanto, o avó asina co dedo a cartilla da fame porque non sabe escribir. Poros derretidos como a piche, de calor, no verán daquel ano que recordo, porque éramos novos e modernos e a vila de aí era un lugar metrallado tratando de acordar dun soño obsceno. O tac-tac da Pirenaica nos ouvidos de meu avó son memoria. A fume de carozo de solabanco en baliza, nun coche a punto de fender. E os que éramos rapaces daquela tiñamos as ganas de morrer sen ser matados, por nada que non fose a nosa ansia, ese desexo de sair dunha realidade destinada a fracasar constantemente. E esa suxidade é o extraperlo, e Patti Smith cantando que a noite é para os amantes, e o boss, e o punk, e o garage. Lonxe de todo isto, o Camposanto de aí, marcando a liña da paisaxe. Tú o cuoque, meu irmán, despertamos de vez cos ollos negros, ti tamén xunguir, tamén a raia, o que limita na raia, o camiño. O valse do home das ratas apuntala ao neno que foi. Mira agora crecer cos calcetíns até os xeonllos, e as máis chagadas de xogar a rolarse no asfalto da metrópole Xe, no país das uvas podres. O seu destete é exactamente un libro sagrado, o camiño á revelación, o lugar definitivo á súa caste. Finalmente decidome así, coas mans atadas ás costas e un pedazo de papel tapándome os labios cun verso de Artaud. Eu padecí 50 electroshocks, 50 estados de coma. Digo disto, ábreseme o nervio na madeira. Estou estrado no chan desta casa que conta os días que lle faltan para ser abatida por nosoutros, como unha guerra sen caste de principio. Este habitáculo terrível que asfixia. Dela me lamento, dela, mais tamén de nós, a árbore, que entala na terra mollada dos anos que lembro, tratando de mentirme para non caer, como nun aniversario que se sabe o último. Isto que me alenta cada vez que volto, canso de golpes baixos e fillos anémicos. Búscote no límite que entraña na renuncia a ardar este lixo de pedra centellado, esta manchea de escombros que é en realidade unha casa de putas deixado ao tempo, un mal soño que esquecer, tanta ruína. E, no entanto, teño regresado aquí para encontrarte e que me leves de novo da man polo salón para que todos vexan que me sei comportar como se espera dunha esposa. Teño regresado aquí 1001 veces e 1001 veces teño mirado mil e unha veces teño escrito nas paredes do muro que dá ao xardín que és un grandísimo bastardo e que nada de ti me queda máis que esta casa de vidro que cando a corto me rompen os pulsos e que non volverei. E se volvo será para fenderte a metade de vez e enterrar para sempre esta escrita afectada. Renuncio a unha escrita afectada. Realmente este libro acaba aquí. Moitísimas grazas.
seguinte poeta que nos vai acompañar é Arsenio Iglesias Pazos. El naceu en Maniños, en Fene, e como poeta coñecémolo polo poemario Ático, que resultou xa no 2006 gañador do 10º premio de poesía Belina Valladares. Dende aquela, en 2006, ata hoxe estamos agardando co libro de Arsenio vexa a luz, algo que parece que está a piques de ocorrer, a ver se é verdade, porque realmente é un poemario maravilloso, veredes, pero, bueno, como hoxe temos oportunidade de telo aquí, pois imos escoitalo en directo. Hola, bueno, antes de empezar recitais, sempre teño costume, cando hai moita xente que non me conoce, de dicir que, bueno, para evitar que haxa interferencias mentre estou lendo, estaredes pensando que ten este home no nome emitido. Non teño nada que ver con Arsenio Iglesias. Bueno, vou empezar por un poema que é un poquinho vello, é de Ático, é unha especie de poema fundacional. Que teño dous papéis aquí. Aquí está. Chameille mans, non sei moi ben por qué. A porta do ático dá a sala directamente. Andrea convida-o a pasar. Diante dela, el avanza con pés anchos ata o sofá. Batelle a mirada, sobre todo, no cadro da parede, as revistas da mesa, as cuncas do café. E pousa a bolsa no chan, como desfacéndose de metade do corpo. O novo inquilino establécese, deixase caer no sofá e estomvállase de xeito exagerado. Recoñécese nel a tendencia brusca dos tímidos. Pero a pesar diso, os silencios secanlle a gorxa como a tormentas de area. Mira a Andrea con vontade de comunicarse e fala el primeiro. Ollos con medo á iniciativa preguntan por calquera cousa, polos CDs xunto á tele, por exemplo, e Andrea improvisa contestación. Entón el retira a mirada súbito. Leva as mans á bolsa e remexe dentro. Sobresalta Andrea. Agora saca un paquetiño en papel de regalo. Terma del coas dúas mans para darllo a Andrea e Andrea sucumbe ao encanto da cerimonia polo detalle das dúas mans. Andrea rompe ese papel que ven cun lazo de pastelería que pon felicidades e dalle as grazas. El mantén un sorriso entregado e o rostro mudelle de cor. E ela tamén sorríe e decátase de como as persoas empezan a entenderse. Bueno, vou ler agora outro poema que é máis novo. Hai 4 ou 5 palabriñas en francés, notaredes que non teño nin idea de francés. Bueno, está dividido en 3 cachos. Bueno, Era un restaurante bretón en París e éramos nós, ela máis eu, xantando mul nun mantel de cadros. Unha fiestra ofrecíanos a Rue de la Seine e as súas casas tortas e barrigudas e as súas galerías de arte e a fachada de azulexos da bella peixaría convertida en café. E todo consistía exactamente no que agardábamos da cidade. Era un restaurante bretón en París o día no que abriches a porta con distinguidos son das xóuxeres e sen que coubese dúbida de que esa era a tua intemporal compaña do teu xeito de entrar nos lugares e de cruzar a bufanda arredor das fervenzas do pescozo. Percorriches todas as mesas e viñeches falar con nós cos últimos. Eu non sei francés, con que ela limitouse a contestarche que non, e eu limiteime se cadra a un comedido sorriso ou aínda menos. De feito, non lembro un só trazo do teu rostro froital de adiviña de Cidade das Luces. 2. Era un abrigo de pelo falso de todos e cada un dos días do inverno, e eran grandes e imprescindibles ortellas nas falanxes dos dedos, e eran grandes brazaletes pros pulsos, e eran grandes pendentes musicais, e era, polos intersticios da bufanda, unha cadeiña de ouro verdadeiro. Marchaches. Ela díxoche non e marchaches, como marchan resistíndose ao vento as capas dos camiñantes, e eu quixen saber a que viñas.
Logo, as fermosas néboas interpóñense entre nós. Sairía atrás de ti e pagaríache todas as moedas do meu país en lenda só por notarche a temperatura das mans cando acolles nelas os signos do meu futuro. Non me importa o contido do discurso, sería abondo con saber se és quen de axitar monstros mariños coa mirada, se todas as mans que algunha vez tocaron París acabaron sendo o instrumento co que percibes o mundo, se notas o entrañable temor da xente valorosa cando se enfrontas ao futuro e ao risco implícito de irrupción anticipada da morte, e se aínda así das cariño e crees no que dis, e ademais, nós os hipócritas sorrimos e deixámonos convencer de que as mesmísimas estrelas teñen algo que dicir de nós. 3. A noite apodérase dos transeúntes no Boulevard de l'Opéra, por exemplo. Leo os mapas da cidade e nas mapas da miña man as mesmísimas estrelas teñen algo que dicir de min. E para ti a intemperie, para ti o desemprego, para ti as dúcias de linguas, as relixións e os guetos e a indixencia, para ti o tráfico de drogas, a brutalidade policial e os coches ardidos a centos nos arrabaldes. E para min o que andaba buscando, o final tópico barato no meu poema sobre París, que intúo, por suposto, que non somos temas de conversa no universo. Pero se fósemos, alguén como a ti hai moito tempo que debeu borrar deliberadamente o seu rastro das estrelas. Bueno, e o último, tamén un poema vello do libriño ese que lle chaman Ático, que non ten moita sorte. Bueno, eu son un emigrante, así que este é un poema sobre emigración. O día que soubo que tiña que marchar, antes das chamadas telefónicas e dos parabéns e das apertas e dos bicos, parou o coche na biblioteca. Ao baixar, levantou as solapas do abrigo e atravesou un paso de peóns desfigurado. Había 2 anos ardera ali unha barricada. Aquel día o asfalto torcerase co lume e nunca o amañaron de todo. Algún orzamento escaso deixou quedar na estrada unha mención á loita obreira. O frío dun outono profundo poñíalle as orellas encarnadas, pero cando subiu as escaleiras e abriu a porta, o aire de ali, un aire mesto de radiadores e silencio, acolleuno con mans de lá. Esta vez, a diferenza das demais veces, deixou atrás os estantes da poesía. E foi buscar polos títulos perdidos un libro sobre o home que tomou a decisión de abandonar Venecia aos 17 anos. Buscouno porque necesitaba saber da condición dos viaxeiros. Quería descubrir á forza o bonito de irse. Estivo ali sentado 4 horas. E entre todos os feitos narrados naquel libro, el guardou para a súa historia, como unha cuncha metida no peto, un dato insignificante. Gustoulle o nome da terceira filla de Marco Polo, Moreta. Susana Sánchez Arins, que é a poeta que agora vai vir por aquí, abriu a voz no seu blog de Dos Comavermes, e continúa a facelo tras gañar o Premio de Poesía Pérez Parallé no 2009 co seu libro de construción. Arousana de nacemento, estradense de morada, polo menos nos anos das medras, Susana cheganos os seus textos. Din que un é de onde fai o bacharelato, por tanto, sigo sendo da estrada. E hoxe traigo vos, bueno, cambiei, porque como estiven todo o día entre poetas e planteando a miña ollada poética por todo o que dixestes esta mañá e esta tarde, eu traía unha idea, é a mesma, pero reformulada coas vosas aportacións. Gracias por elas, non o sabíades. Eu vos traía un libro que non vai existir, non? Hoxe para vos. Bueno, o resumo dun libro. Despois da intervención da Isea, hoxe pola mañán decidí mudar. Este é un proxecto dun libro. Se alguén ten a ben subvencionarme, pois
Eu escribo enteiro, está aquí só o proxecto. O libro titúlase O fin da terra. Por iso mesmo o Concello colocou estas imaxes para min. Aquí, fixeron adrede, E O fin da terra, o título, ten un duplo sentido. Fai referencia a un apocalipse, a unha catombe, a unha chegada dun anticristo. Pode ser hoxe. Falouse destas cousas hoxe, moita xente falou delas. E nace, bueno, e ao mesmo tempo pode estar falando quizás do fin dunha cultura que responde a unha rexión que responde ao nome de Fisterra, ou o fin da terra, este Finisterra no que vivimos. Nace con dúas citazóns previas, unha de Castelao, non sei se real ou que di algo que tamén dixo alguén por aí hoxe na Mesa da Lingua: son o último superviviente dun pobo suicida. E hai unha outra cita para desdramatizar dun autor, un músico pop, Mastretta, que ven dicindo algo semellante. O último habitante do planeta ollou o espello e viu a súa propia cara. Partindo desas dúas citazóns, eu inventei un argumento, inventei unha protagonista muller que se ve a si mesma como a última habitante, non sei se dun planeta, se dunha cultura, se dunha especie animal. E esta protagonista vese na obriga de ser non a anxa, non un anxo exterminador, senón o anxo escribidor, que como ese que tamén nos contaba Álvaro pola mañá, pois planea por riba nosa, observando todo e facendo testemunha final desa hecatombe e esa catástrofe. Cada poemiña é unha escena. Esta intervención é optimista, aínda que non pareza. Comeza o libro cun prólogo que se titula Lizón de Historia. Este prólogo podedes asocialo se alguén sigue a Manolo Gago no seu blog ou coñeceu a súa historia reproducida por xornais. Pensade no acontecido co Castro Cociñadoiro de Punta Lagungosteira que vemos de saber esta semana. Ten que ver con todo iso, coa toda a cultura que nos deixaron os nosos antergos. E Antía vasme cortar, cando vexas que tal. Lizón de Historia. De seguires o camiño do Vede, subindo por Curantes, ate os Altos de Fraiz, podes contemplar a Lagoa Sacra. Isto está na estrada. Dicen que há séculos, en tempos dos mouros, houve un grande, longo e sanguinoso combate na gándara que se estende nestas cimas de Olives. Uns dicen que Carlomagno foi aquí acabado, outros dicen que foi ele que venceu un mamé de un almanzor. O caso é que a vós de avós teñen encontrado, xúrvolo, gastos capacetes, espadas comestas por ferruxen, craños furados por toda esta alargada braña de Xestoso. Din que foi tal a matanza, o sangue verquido, a desolación en campos, valados, labouras, que todos os cadáveres foran soterrados sob as terras e augas que ante vós estenden. Aquí no alto, ao sopé da mámoa do boi morto. E din que a lagoa non seca nunca, porque no fondo das súas aguas encorgadas dormen calmas as laxas dun vello cemiterio. Outros din que esas laxas non son laxas, mas perpiaños, traves, pedras, columnas que ergueran unha vila de outras cidades. Antioquía, din uns que era, Valverde, Imil ou Dullo a Fermosa, din outros. Din que tan soberbos foran aqueles que habitaran, tan crueis e infiéis, que este noso Deus, humilde, clemente, probou en secreto dos vilegos a bondade. Enviou un vello esmoleiro, Xesucristo ou Noé, contan uns que din que era. máis pobre, e ninguén lle deu pousada, súa casa máis pobre do máis miserável bairro. Decidiu a ira divina a fundir na lama a cidade, por isto por non acoller os bois da raíña Lupa, según digan uns ou outros que todos din, mas ninguén sabe nada. A lagoa nunca seca, para non libertar penados. Din tamén que algunhas noites, na Lagoa Sacra de Olives, pode ser escoitado dindondán das campás, o canto do galo. Mas eu vin esa lagoa seca, há 3 anos, sen agua sebe. Non há laxas, non há campa, non há tellados de cidades ardidas en sangre e podredume. Nada diso. Só hai urces, xestas,
pequenos pintafontes. A primeira parte do libro, deste que vou escribir, se alguén me subvenciona, titúlase O cabo do mundo, e nel a protagonista vese a si mesma como a única persona, falouno desto tamén Gonzalo agora nos seus poemas, a única persoa que percebe unha hecatombe ao seu arredor e se sinte e non sabe se prefire morrer matada ou morrida. Entón ela vai vendo e cada poema vai debullando eses sintomas que ela percibe como dun final e que parece que ninguén máis ve. Escollín varios sintomas, leo un porque se nos acaba o tempo. E ese sintoma ten que ver coa infancia, coa neinice, con esa neinice que deixou de ser eses nenos e nenas que deixan de ser nenos e nenas para ser consumidores baixiños, soldados baixiños ou escravos baixiños, non? E tamén terá que ver probablemente con eses versos de Peter Hanke que Álvaro Negro colocaba no seu vídeo de cando neno era neno, cando neno era neno. Bueno, pois, vai aí. Alguén escreveu: os reis son os pais nos brancos muros da escola. E isto é unha pintada real en Pontevedra. E non restan crianzas cándidas, simples, inocentes que fiquen estonteadas perante a verdade insolente da parede. Xa saben que os reis non existen, que non nascemos dos repolos, que o gazafello non entra no saco, 1, 2, 3, 4, por moi alto que den os berros, que poden ollar as nubes deitadas no panasco toda a tarde e nin así vacas, burros ou andoriñas rompen a voar. Non voan, non. Xa están fartas as crianzas de choutar entre arames farpados, mortos, cascallos, para ir ao leito recados. Xa están cheios os meniños de esquivar gatos esmagados, ferrallas das obras, para levar as laranxas ás casas do avó. En Belfast, Xerusalén, Soweto, Bagdad e Mozambique xa están afeitos os infantes a que eses monstruos enormes que os despertan cada noite, asustados, amedados, espaventados, sexan monstruos verdadeiros, reais. Isto viren os meus ollos no fin da terra. Dame tempo o paso. Había outro, bueno, hai varios, hai algún sobre o agro que tampouco é moita novedade porque xa Carlos Negro describiu perfectamente en 2 poemarios del, Far West e Cultivos transxénicos, non hai moito máis que dicir. O caso é que a nosa protagonista vive esa hecatombe de súpeto. Un día a bomba estoura mentras os nenos están na escola, os vellos ollando as obras, as señoras na compra, e queda ela como única supervivente para narrar o que pasa e tamén como única enterradora. Por iso a segunda parte, Gonzalo, titúlase O Camposanto. De que cadramos? A mí fíxeme gracia. Do Camposanto vou vos ler 2 e acabo. Hai varios... O fragmento do Camposanto dedícase aos cemiterios. Hai un poema inicial que describe os cemiterios de Galicia, varios tipos diferentes, e nos que a protagonista se queixa de que é ela a única enterradora para todos os mortos que estran as estradas e que ao final os únicos lugares con aire limpo e fresco son os cemiterios, que están vazados porque non hai enterradores. E despois hai unha serie de homenaxes e reflexións, por suposto, a todos eses mortos que non puderon ser soterrados onde merecían durante a Guerra Civil. E hai varios poemas dedicados a algunhas víctimas da Guerra Civil que acabaron en gabias, en estradas. Pero posteriormente, na segunda parte do poemario, esta protagonista dedica poemas a eses outros mortos actuais que tamén ocupan as gabias. E este mini poema tamén fala deles, desa destrucción da sociedade e da mocidade que é o futuro. E na volta da curva, un ramallete, 4 cravos, marcando modernas fosas comúns na berma da estrada. Cascallos metálicos, trauma cranioencefálico, 25 anos, teus amigos non te esquecen. E para finalizar esta parte, que é a do Camposanto, pois o último poema, que despois hai unha terceira parte, que, por suposto, unha vez que a protagonista consegue enterrar todas as vítimas, ten que poñerlle nomes nas súas tumbas, ten que asinar un epitafio, e o epitafio é o que segue: para que cincelar palabras se non restará quen as lea? Para vós,
unha espiral de serpes, cervos, bestas, sobre a que voen as pegas, os miñatos, a pomba brava. O libro ten unha terceira parte, que é onde ven o optimismo, que non existe en realidade porque xa existe en libro, porque destas dúas partes de catombe e destrucción, deses cascallos e desas ruínas, eu construín un futuro no meu libro que xa está publicado, que é de construción. A posibilidade, é dicir, calquera catombe ten o seu lado positivo, que é que de calquera ruína pode ser aproveitada para edificar un mundo novo. E creo que iso que nos queda a nós. Utilizar as ruínas deste mundo que se está desfacendo diante nosa e construir con el un mundo aínda mellor. Moitas grazas. Pois David Rodríguez, que por fin saiu dese atasco na estrada da Coruña e xa está aquí con nós, naceu en Vigo no 2010, agora mesmiño neste ano sacou a luz o seu primeiro poemario chamada Lapidarias, os versos escuros, en edicións xerais. É colaborador en prensa, de cando en vez mantedor tamén do seu blog O Funambulista Coxo. Temos aquí a David Rodríguez e as súas lapidarias. Boa tarde, gracias pola invitación a estar aquí. Alguén dixo dos meus poemas que eran como pedradas e que eran poemas para ler con casco, entón eu aconsello vos que vos poñades un casco. Vou ler 4, son moi breves, a ver se vos gustan. E se todo comezou con este ourido tal que aínda hoxe ecoa entre as estrelas, toda a materia é metralla dun deus terrorista e os meus desexos escuros réplicas da onda expansiva. Nacín vello demais para gozar dos encantos lixeiros ou para me revelar pasando a acción. Camiñei as tombadelas como unha xunta de bois enfermos, arrastrando os brazos, maromas deitadas aos lados polo chan, incapaz de amarrarme a ningures. Con desleixo rocei os dorsos das mans contra as arestas das pedras, por verse sangrando, non en tal cantidade que me impedise dar o seguinte paso, conseguía sentir algo distinto á indiferenza cósmica das nubes, que mollándome ni me miran. Como vedes, é moi divertido isto. Este con cara de dragón que cuspe cravos e reproches non son eu, este é outro. Un inquilino ruidoso instalado no meu colo. Un abrazo de fouces, un cargamento de pedras, un bombeiro, un pirómano, que me lava con sal e con xofre as feridas. Declarar a fin da Primeira Guerra Mundial no meu corpo, suspender o tempo e voar ingrávido como area de reloxo na superficie da lúa, vencedor e derrotado en loita fratricida, di eu contra min mesmo. Ceso as excavacións de trincheiras sobre a pel da fronte e declarando solemnemente a fin da Primeira Guerra Mundial no meu corpo, inicio un tempo morto, onde os do Marne e Prusia, carne da miña carne, podrecen en soños, hinchados pola humidade e o fastío. Gracias. Xa para pechar este recital quero vos presentar a Dores Tembrás. Para moitas de nós é moi coñecida, especialmente para Elga, pero moitas de vos non a coñeceredes, entón daquela comentareivos que Dores naceu en Bergondiño no 79 e xusto 30 anos despois, no 2009, encandilou os lectores e a crítica co seu primeiro traballo, O Pouso do Fume. Ela é estudosa, declárase amante da literatura de Alejandra Pizarnik e achéganos aquí os seus textos. Ola, boa tarde. É un placer que esteades aquí para compartir este recital. Eu trouxen hoxe
un micropoemario que se publicou na revista das Letras hai un ano, xustamente, que son as esquiagrafías. É un traballo que está inspirado na obra de Henry Talbot, que é un dos creadores, un dos inventores da fotografía moderna, e que ten un traballo fascinante. El adicoulle a súa vida a fotografía, aos experimentos fotográficos, e a min pareceume que era unha fermosísima historia de amor. Os textos que vou ler a seguir intentan capturar ese instante, o instante da creación, ese instante íntimo e preciso no que o individuo é máis individuo que nunca. Son moi pouquiños textos e van precedidos dunha cita de Eva Veiga que di así: nos teus ollos aniña esa luz de val anterior a todas as visións. Querido Henry, non son Constance. Quero contarche que os teus últimos calotipos me acompañan, fascinada como estou desta maxia practicada entre catalizadores e cloruro de prata. Aínda non me explico que Daguerre sexa máis famoso que a ti. Túas, as sombras verdadeiras en papéis lavados con sal. Teus, os fieitos negativados. As miñas mans, agora, túas. Inventaches a caixa, funil de sombra, cada leito de luz, como a coleite callado para o negativo, tronada fotoquímica. Os primeiros experimentos que fixo Henry Talbot, falo de Henry como se fora a familia, foron con encaixes, non? Pensemos, era victoriana xa, non? E a nai, que estaba tamén fascinada, surtíao de encaixes para os experimentos, non? Para os calotipos, para as esquiagrafías. Experimentas certeza almidonada de encaixe. Mans que arrolaron fragmento de perfecta caligrafía. Non sospeitas a Pusher en Nottingham, bordando sombra de tul para ti, ou luz estancada. E es sedimento de cobre, inflorescencia en caixa metálica, dente de león ou tirafondo a oxidar o papel que treme. Cando preparaba este poemario, unha das primeiras fotos, non experimentos, fotos que fixo Talbot, é a dun regato, un regato maravilloso, que me levou a pensar na Ofelia de Millet. Non é o regato a extinguirse en negativo. Perspectiva horizontal, buxo seco ou espiño en papel salgado. Talbot osma pola Ofelia aínda nena. Coroa de prímulas retida en lente convexa. A muller de Talbot era unha das súas principais modelos e aparecen moitas fotos. Ela: procurabas para min
cristais pintados, lonxe efémero, bafo na lente do peito ou hedra, tarde aquecida de alento na caluga, amor, levedades de cloruro a riscarme a pel, e ti tan exacto que non albiscas o desexo do positivo. El. Non entendes. Nestes días todo me sobra. Prenso as de insecto e fago entomólogo para capturar o prolongación do ar. A velaíña ou cabalo do demo convírtome en fósil sen ti. Este texto recolle o proceso no que eu intentei facer as esquiagrafías nun cuarto escuro. Na lentura do silencio, pluma en lente vermella, alfinete ou película, percutindo os teus inventos neste cuarto escuro. Así, atrás de ti, expóñome á luz 30 segundos. A túa latencia, revelando mofo no obxectivo. Para rematar, Antía falou do poemario do Pouso ao fume, un texto moi breve do Pouso. Amor, que sostes os meus pulsos como se foran cuncas diminutas de cerámica chinesa, e non sabes que as cereixas deixaron de medrar ata que volvas. Grazas. Pois, pola nosa parte, nada máis, só agradecer a todos os que nos acompañastes neste recital, a todos os que estivestes con nós dende pola mañá, en todas as xornadas, a xente que estivo nas mesas, a xente que estivestes aquí recitando, a todos os que estivestes como público, que fixestes as vosas aportacións, moitísimas grazas. Isto é un congreso que se quedou un encontro, pero avisamos a navegantes, porque a xente que traballamos coa palabra, seguimos coa luz acesa, e incluso pola noite, como os faros. Gracias. Cada día que pasa irás te sorprendendo, comezas a entender ou acabas esquecendo. Yo que un día foi todo xa non ten trascendencia, seguiu pasando tempo e con ela a inocencia. Vendo un pouco teu redor, agora daste conta do que merece a pena, do que en realidade importa, do que en realidade importa. Eu non sei que vai pasar,